Dentro dos prexuizos o mellor que ten a sociedade española coas persoas LGBT, creo que habería como dúas cousas. Por exemplo, os homes gays sempre están acostándose con xente todo o rato. As mulleres lesbianas son brutas. As persoas bisexuais, xente viciosa, xente que non sabe que o quere todo o rato sexo. Entón, en resumo, creo que eses prexuizos existen porque hai cousas que se repiten tantas veces que a xente o cree. Os prexuizos principais en xeral das persoas trans suelen ir a que estamos confusas e cousas polo estilo, en especial as persoas non binarias porque todas as identidades non binarias como que a xente non as suele aceptar. Veas como pois un invento, como algo que non pode ser, como algo que non existe e está inventando ti simplemente por moda, por atención, por de todo. Pues que no estoy tomando en serio, que es cosas de la etapa, es cosas de la adolescencia. Ya se me pasará que es una fase. Son muchas preguntas incómodas de qué tienes entre las piernas o cosas que son muy personales que non se le pregunta a la gente disso. Un prexuizo que leva existindo desde o franquismo era o prexuizo da corrupción de menores, acusar as persoas trans, as persoas LGBT, as activistas trans de querer transicionar a forza a todas as crianzas que teñen algunha forma de disidencia de xénero, cuestión que é todo o contrario do que intentamos desde o activismos trans e queer, que é promocionar a autonomía personal das crianzas. As persoas lesbianas, bisexuais e gays temos unha cousa que se chama passing. Eu estou comprando pan e ninguén ten por que saber a miña orientación sexual. Pero unha persoa trans que ten un corpo que non acomoda ao que esperamos, sempre vai estar moi vendida. Nadie quiere sufrir acoso, nadie quiere pasar por un proceso de transición, de hormonas muy complicado, pelear con los padres. No es una decisión, es lo que somos. A min esos comentarios pois que din que é por moda, que é por atención e todo eso, vendo como está o panorama, eu creo que absolutamente ninguén elexiría formar parte de ningunha minoría social na que sabes que probablemente o vayas a pasar mal. Desde que salí del armario quizás no salgo tanto a la calle, porque al principio, antes de hormonarme, pues tenía muy mala imagen de mí mismo y aún es una realidad que sigo llevando a día de hoy, que es como que siento que ya no tengo mucho valor como persona por todas las situaciones que he tenido que pasar. Entonces, pues quizás ya no voy a tantos eventos sociales o quizás me lo pienso más antes de salir con mis amigos. A hora de sair de festa, ir a pubs, acércansenche, pensan que eres unha persoa que ao final vas a querer acostarte con eles porque estás desexosa, por así decirlo, de manter unha relación sexual con unha persoa. E sí que é verdade que tuve unhas dúas experiencias con homes, ademais, de casi obligarme a que me fora con eles. Sempre a verdade é que tive a sorte de que as miñas amigas dixeron oye, frena, vamos a chamar o porteiro, e se fai falta chamamos a policía, que unha vez chegamos a avisar a policía, pero non se fixo nada. Hay mucha gente que cuando yo salí del armario no sabía que era ser trans. Y es como ese miedo a lo desconocido, a algo nuevo, a lo que no estoy acostumbrado, algo que no forma parte de mi vida. A miña experiencia cas redes sociais é que, a ver, sempre as tuve intentei telas bastante privadas, porque sí que é verdade que vía que noutros casos pois chegaba a haber situacións de acoso ou de ferir a unha persoa. Eso facía moito dano psicolóxicamente a outras persoas trans, pero igualmente algunhas veces dábame por poñer, por exemplo, no caso de Instagram o perfil público e recibir algún comentario de algún home sexualizándome ou... Polo xeral nas redes suelo estar bastante segure porque tampouco as uso demasiado, non me fío de ninguén que non coñeza. Incluso tendo esa protección tiven pois algún comentario de xente pois intentando, digamos, non sei, meterse comigo de alguna forma, como que estou confuso, como que me invento o meu xénero, cousas polo estilo. Desde que apareceu a ultradereita en España, sí que sinto máis inseguridade, non sei se é provocada por medos que me metan na cabeza as redes sociais. É moi curioso que, sendo un home que é un privilexio na sociedade machista, son unha persoa alta, son unha persoa forte, fago deporte, igualmente teño moitísimo medo por la calle. Póñome nervioso cando vou da man co meu marido, paso o brazo a unha amiga porque vamos do ganchete andando pola calle e dame igual, non me preocupa. Nos últimos anos, sobre todo a partir de 2018-19, houve un auxe tremendo no odio contra as persoas trans e contra as persoas LGBT en xeral. Chegou ao punto de que as miñas amizades, sobre todo trans, deixaron de usar redes sociales porque era unha situación de violencia constante. O asesinato de Samuel Luiz, que foi
a patadas, mentres lle berraba maricón. Hai 2 anos tiraron a rapaza trans da muralla de Lugo, un rapaz pola noite ligou con ela, volvendo para casa a empujou para que caera da muralla. Quero dicir, eu creo que no momento en que en redes sociales aparecen discursos ou partidos que legitiman a violencia, hai xente que se apodera desto para ser públicamente racista e para ser públicamente homófoba. Penso que as cousas están moito mellor que estaban hai 2, 3 décadas, por suposto, sen dúbida alguna. Pero que temos moito aínda aí, sí. Porque sí que é certo que como docente atopo aínda a día de hoxe moita xente con moito medo ser diferente. E hai que defender como eres, da igual. A verdade é que me vexo como unha persoa con moitísimas ideas que quero transmitir. Sei que é verdade que moitas veces é como Sara, a persoa trans, eso, pois non me gusta porque ao final son moitísimas máis cosas que unha persoa trans, pero enorgullezo un montonazo de ser quen sou, de axudar tamén a xente que non está segura, de animarlles a sair fora do armario. Síntome orgullose de ter sido capaz de aceptar a miña identidade, de entendela e de deixar de verme desde as lentes ou o punto de vista da sociedade e do que é correcto e do que está dentro das normas. Y empecé pues muy inseguro, que vinaba con la cabeza muy baja, me escondía con la capucha, siempre andando por las esquinas y ahora pues me hago notar más mi presencia, siento que ya tengo más valor, que soy válido, que puedo ser yo mismo.